En España, a lei de tránsito foi alterada en parte de algúns contiudos que os portugueses que utilizan a rede rodoviaria no país viciño deben de coñecer. Por iso, estamos con o tenente Barxa, xefe do subsector de tránsito de Ourense, que nos esclarece algúns pontos de interese. Bueno, a modificacións desta norma, sobre todo para os españois, non? É unha modificación da perda de pontos da carta e outras modificacións que non afectan directamente os portugueses. Os usuarios portugueses. Sí, mais si hai novas regras que afectan igualmente os portugueses. Sí. A nova regra é, sobre todo, referente ao telemóvel. O telemóvel é unha, sí, unha actualización sobre a perda de pontos. O uso do telemóvel, ter o telemóvel agarrado ca mão, agora resta 6 pontos, e ata agora restaba 4. E hai unha infracción de... Sí, sí, unha coima de 200 euros. Bien, esa coima, o portugués como ten a que pagar no momento, non? Sí, ou non ter residencia na España, hai que facer o pronto pago, face o pago que ha reduzado do 50% que as autoridades admiten, sí. E ten que facer o pago normalmente en cartón, sí. E o terminal do cartón da Guardia Civil de Tráfico pode ser utilizado con cualquier tipo de cartón. Sí, básicamente sí, con cualquier tipo, no nos que Express, sí, no aquí de... temos moitas interactuacións con persoal, con cidadáns portugueses e non hai ningún problema con un tipo de cartón ou outro. Falamos do teléfono na mão, pero tamén o teléfono debe de ir no carro situado en seguranza e non con cualquier medio de eso que está. Sí, a reforma está unha reforma de dar máis valor a esa infracción, ¿no? A do uso do telemóvel por o risco que ten. Hai que darse conta que na España, desde 2016, as distraccións, entre elas a utilización do teléfono móvil, é a primeira das causas xa de accidentes mortais. Ata agora convivía co exceso de velocidade, os consumos de álcool e de drogas, sí. En a terceira causa estaban as distraccións, mas xa uns cuantos anos que as distraccións son a primeira causa de mortalidade. Qual sería o eslogan ideal para deixar de utilizar o telemóvel no carro? Sería un pouco se callar como do álcool, non? Se bebes non conduzas, co telemóvel hai que intentar facer o mesmo. O telemóvel mellor na mala? Podía ser unha solución, pasa que, bueno, entendo que é difícil, e sobre todo moito conductor, moito motorista profesional que ten chamada. Eu uso que co uso do mouse libres, non? O uso destes aparellos ben utilizado sería óptimo. Ultrapasar a velocidade eses famosos 20 km hora. Eso queda eliminado, non? Sí, é unha das principais modificacións desta reforma. Nas autoestradas non se aplicaba nunca xa, eso non se aplicaba. Nas autoestradas 120 km hora era o exceso e non había ese marxen dos 20 km hora. Te aplicase as outras carreteras, estradas nacionais e estradas locais. Sí, pero ese marxen para adiantar... O motivo é que... Bueno, a maioría dos accidentes na España danse nestas estradas convencionais, non? Entón, bueno, darlle ese plus de risco, de permitir ese exceso de 20 km hora de máis, convértese ao final nun risco, propiamente dito. Os medios que a Dirección Xeral de Tráfico na España ten para controlar son impresionantes, non? As últimas innovacións que son drones, cámaras que detectan hasta... non sei, cualquier coisa, de todo caso. Sí, as últimas adquisicións son os drones e tamén hai... Radares, non? Sí. Incorporaron máis radares agora. Incorporaron máis radares, pero de control de estrada para nós. Sí. Son radares móviles. Radares móviles, sí. Hai o último modelo, que é o Veloláser, que é un radar de última tecnoloxía. É un radar moi pequeniño, un aparato moi pequeniño que pode se colocar nunha vionda, en cualquier sitio, prácticamente indetectável, e bueno, procúrase colocar nos sitios onde haxa unha problemática rodoviaria. Que esperan conseguir con esta
renovación do texto da lei rodoviaria? Bueno, acho que como todas as modificacións da lei rodoviaria é intentar minimizar ou intentar menguar ese número de accidentes en primeira instancia e segundo, se hai accidentes, intentar modificar ese número de primeiro de falecidos, de mortos e despois de heridos, tanto graves como heridos leves. A presenza da Guardia Civil de Tráfico nas estradas é considerada como que están a caza de ou realmente son ansos da Guardia? Home, eu acho que, e así o demostran as estadísticas, non? Nos períodos ou nos tramos de estrada ou de autoestrada que son menos controlados por os axentes de tránsito, aumentan exponencialmente esos accidentes. Eu acho que nun tramo onde estexa unha patrulla dos motoristas da Guardia Civil de Tránsito, eu acho que é beneficioso para os conductores. Solamente esa presencia, os conductores xa fai levantar o pé e fai comportarse de outra maneira. Barça, usted, cando vai no seu carro, fora do servicio e tal, ve a un colega que está con ese fato, usted levanta o pé? Sí, levanto o pé. Sí, a mí mesmo, levando quase 25 anos que levo xa na Guardia Civil, que podría padecer esa circunstancia, son os colegas, no, cando vou a paisano, son un conductor máis, a mí tamén desperta ese certo respeito por o fato e por a presenza. A presenza da Guardia Civil de Tráfico é boa. É fundamental. E o que abogo é que tamén a presenza da CNR de Tránsito en Portugal tamén sexa beneficiosa. Eu acho que ten que ser de colega a colega, de país a país, que somos quase veciños, moitas veces máis que veciños, acho que tiñamos que ser o mismo. Nosa relaxao, neste caso, co destacamento de tránsito de Chaves, co comando de Vilarreal, que pretende, unha relaxao fabulosa, óptima. Siguen facendo controles? Sí, facemos controles cada 2-3 meses, un control en Portugal e outro control en España, conxuntamente. Sí. Presidente, moito obrigado. Obrigado a vos. Agradecedora a súa charla. Perfecto. E que os portugueses tomen nota de que o teléfono na mala non fica ben. Así é, así é. Bo día.